o noso equipo de investigación coñeceu a Diego, dado que é o adaptador dunha das obras cumio da literatura universal ao galego en lectura fácil, que é 20 leguas de viaxe submarina. Entón, casi che deixo a ti, Diego, porque nos vas a contar moito mellor a túa traxectoria do que eu poido facer. Cando queiras, Diego. Sí. Bueno, pois, hola a todos, eu son Diego Chapela, son director desta fundación que traballa para as persoas con discapacidade. Traballamos para mellorar a calidade de vida e a defensa dos dereitos deste colectivo de persoas, e dentro deste traballo pois entendíamos que, bueno, que traballar a lectura fácil era unha cuestión non só de accesibilidade, ¿no?, que ben recollido na Lei de accesibilidade universal, sino que era unha cuestión de defensa dos dereitos, de empoderar as persoas, porque temos que acadar que accedan á cultura, que accedan á información para poder tomar as súas propias decisións e defenderse na sociedade, ¿no?, formar parte desta sociedade. Hai uns anos, no 14, pois configuramos todo un proxecto de promoción da lectura fácil, vale, para desenvolver o xuicio crítico. Estábamos directamente vinculando a lectura fácil e empoderamento. E, bueno, este traballo tiña 3 fases. A primeira era poñer en marcha un clube de lectura, no que poder familiarizar as persoas co hábito da lectura, darlles a entender de que podían ler e podían comprender e podían aprender das lecturas para generar a necesidade. E a partir de aí, as seguintes fases do proxecto eran producir textos en lectura fácil, primeiro adaptando textos literarios que xa existían, xa producidos, e ao mesmo tempo tamén empezar a xenerar boletíns de noticias en lectura fácil. E de aí, no ano 2015, pensamos que como se homenaxeaba a Xosé Filgueira Valverde, que é un pontevedrés, que é unha persoa que era coñecida aquí en Pontevedra e que moitos dos participantes no clube coñeceron, pois decidimos adaptar a súa primeira novela, ¿no?, que facíamos en Juan 23, que foi, en concreto, esta, Os nenos. E eleximos esta porque, para empezar, pensábamos que estaba ben. Era unha novela de relatos curtos, por lo tanto, eran textos que se lían de principio a fin, non tiñan saltos temporais e conectaban moi ben co sentimento galego. E isto o fixemos para facer unha lectura en voz alta, porque a lectura fácil ten unha utilidade moi clara para ler e disfrutar da lectura, pero tamén nos permite que sexa lida en voz alta e persoas que non teñen competencia lectora poidan disfrutar das lecturas. Con ese fin, fixemos este primeiro traballo. É un traballo ilustrado por persoas de Juan 23. Aquí se ve. ¿Vale? Sí, perfectamente. E nos serviu de base, de experiencia, para poder ir a Galaxia a plantearlle o proxecto de adaptación. Enseguida o viron, porque xa tiñan pensado neste proxecto, e a partir de aí veu a adaptación das 20.000 leguas de viaxe baixo dos mares. Elexir esta novela obedeceu a que necesitábamos unha temática que conectara cos intereses de persoas en idade juvenil ou adultos, e a novela de aventuras se presta a isto, porque lectura fácil de comprender, o que hai agora mesmo, o que había até pouco, eran obras infantiles. E aquí nos pasaba que persoas de 50 anos iban á biblioteca e marchaban para casa pois con obras como A Bela Durminte ou A Cincenta, e merecían ter lecturas
que conectaran cos seus intereses de persoas adultas, non? E por outra parte era unha cuestión de actualidade, porque fala de futuros, fala de inventos, nós temos as nosas expectativas de consolidarnos no espacio, de tal, ¿no? E parecía que conectaba e que, bueno, e que podía ser interesante. E por outra parte, hai un capítulo da obra que se desenvolve na ensenada de San Simón, en Vigo, e que Julio Verne foi unha persona que incluso actuou como cronista da cidade de Vigo. E por todo eso decidimos adaptar a obra. Pero cando eu decidín adaptar esta obra non sabía onde me metía. Agora viría a miña pregunta, que ademais nos interesa moito, porque nós, todo isto que nos vas a contar e que nos estás contando, o queremos aplicar ao mundo audiovisual. É dicir, estamos vendo isto que xa se está facendo coa literatura, que podemos exportar ás adaptacións audiovisuais, diríamos, non? Entón, claro, a pregunta obrigada, a primeira sería: en que te tes que basear para facer unha boa adaptación seguindo os principios e os protocolos da lectura fácil? Mira, o primeiro de todo é ser fiel ao que quere expresar o autor, no caso das adaptacións para persoas sordas, reflejar fielmente o que está dicindo a persona que expón, ¿no? E iso non é fácil, porque temos que utilizar unhas determinadas reglas que nos van a condicionar. E cales son esas reglas? Pois, son, bueno, neste caso, non nos afecta a cuestión da lesibilidade, as cuestións de estilo, porque, bueno, xa sempre son letras escuras sobre un fondo blanco, bueno, xa son letras que son facilmente visibles, pero sí as cuestións de lecturabilidade. É dicir, o vocabulario ten que ser un vocabulario concreto, non pode ser vocabulario abstracto ou que empregue palabras. Polo tanto, cando a persoa que fala utiliza unha metáfora, non vamos a poder subtitular a metáfora. Por outro lado, representa unha dificultade cando hai palabras que son complexas, pero non podemos deixar de decir a palabra. Nunha novela sempre temos a posibilidade de empregar un glosario a amarse que nos explica a palabra, ¿no? Neste caso, habería que poñer algo a amarse, non sei como se podería facer, pero que hai palabras que son complexas de por sí e hai que poñelas. E, basicamente, bueno, utilizar sintaxes moi sinxelas, oracións curtas e con vocabulario concreto. Con isto resolveríamos bastante ben o que é os subtítulos para que foran facilmente comprensibles. As dificultades técnicas habería que solventalas, como isto que falábamos do glosario, ou de acompañar con imaxes. Eso o medio audiovisual sí que o permite. Sobre as reglas, hai moita documentación que está feita por Inclusion Europe con respecto ás reglas de escritura en lectura fácil, de adaptación e validación de textos. Pues están as reglas da IBLA, que é a Asociación Internacional de Libreiros. Respecto do que é, porque a miña experiencia en concreto é adaptando obras literarias. Ten as súas dificultades e non está exento de polémicas. E me gustaría un pouco falar deste asunto, se vos o considerades. Sí, perfecto, sí. As polémicas sempre son atractivas. Sí. A ver, as dificultades que temos moitas veces cando adaptamos un texto literario ou mesmo cando poñemos un subtítulo a un discurso oral está nos saltos temporais. Os saltos temporais dificultan moitísimo a comprensión dun texto. Por eso solemos adaptar obras que teñen poucos saltos temporais. Vale?
porque coller unha obra que teña saltos temporais e adaptala implica desmontar toda a obra e poñela en orden cronolóxico. Por lo tanto, o traballo é ingente, pero prácticamente hai que volver a escribir a novela, ¿no? Despois, cando é literatura científica, como era o caso das 20.000 leguas baixo dos mares, tamén é difícil eludir os termos científicos e son dificilmente comprensibles para calquera de nós, máis para unha persona que teña unha discapacidade intelectual, ou non só para unha persoa que teña discapacidade intelectual, para unha persoa que competencia lectora baixa ou que sea un inmigrante, por exemplo, que son as utilidades, digamos, tamén da lectura fácil, ¿no? Por lo tanto, bueno, estos son cuestións que teñen que representan unha dificultade extrema na adaptación e que, baixo o meu criterio, requiere da intervención de persoas expertas en literatura ou, bueno, en fin, no arte de escribir, ¿no? E despois, respecto das polémicas, son polémicas que eu puiden vivir cando falei con medios de comunicación, cando falei con editoriais ou cando falei con escritores sobre temas de lectura fácil. A primeira foi coas editoriais e me decían, bueno, pero para que queremos facer textos en lectura fácil con toda esa parafernalia, ¿no? que ven marcada desde Europa, cando xa temos as novelas infantiles, incluso hai adaptacións de clásicos da literatura para nenos. E, bueno, pois efectivamente... Esa é a clave, non? Era para nenos. Claro, o tema é ese. Sí, efectivamente, son máis fáciles de comprender, se eliminan personaxes, se elimina parte da trama, pero realmente está escrito para adultos, non, está escrito para nenos. Realmente garda os criterios de lesibilidade por tamaño da letra, o sea, por cuestións de estilo, por cuestións de xustificacións, en lectura fácil non se xustifican, o tamaño dos parágrafos, non garda todos esos criterios, por lo tanto non son textos accesibles. E por último, a polémica máis gorda é a dos puristas da literatura, ¿no? Dice, hombre, pero vamos a ver, o estilo literario é fundamental a hora de leer novelas de determinados autores. Por exemplo, adaptar unha novela de Castelao. A linguaxe patrimonial de Castelao é fundamental a hora de leer a súa obra. A abundancia de descripcións que ten é fundamental a hora de comprender a cultura galega que el reflicte nos seus textos. Entonces, decían, hombre, que eso é matar a obra, eso é... Dice, hombre, si me dices que adaptas textos que son interesantes polo que contan, non tanto por como o contan, saben, por exemplo, podíamos falar de H.G. Wells, coa Guerra dos Mundos, de Julio Verne, coas 20.000 leguas ou con calquera das súas obras, non? Pero a cuestión, a polémica ven cando tes que reescribir unha obra maestra da literatura pola forma en que o conta. Isto por que hai que facelo? Porque é unha cuestión de dereitos, porque as persoas que teñen dificultades para comprender necesitan que teñen o dereito a acceder á cultura, teñen o dereito a acceder á información, teñen dereito a empoderarse máis aló de como este escrito, porque eles necesitan, de feito, a lectura fácil permite a redundancia. Ahora mesmo xa se están adaptando leis, están xurdindo postos de traballo de persoas con discapacidade como validadores de textos en lectura fácil, porque esta é unha parte moi importante que non hai que esquecer, que a veces se esquece o da validación. O sea, se nós queremos que facer comida para cans, a comida teñe que gustar aos cans, non a nós. A metáfora é moi boa. Claro, e se nós facemos literatura para persoas que teñan dificultades para comprender, os textos teñen que ser facilmente comprensibles.
E esa parte a veces se esquece. Pois Diego, pois creo que nada máis, foi magnífico todo o que nos contaches, agradecemos un montón. Seguro que estarán todos encantados tamén de escoitarche, pois non só aquí en Galicia e en España, senón pois a xente europea e xente de fora de todo o mundo que se achegue a esta entrevista. The project EASIT has received funding from the European Commission under the Erasmus Plus Strategic Partnerships for Higher Education Programme, Grant Agreement 2018-1 ES01 KA203 05275. The European Commission's support for the production of this publication does not constitute an endorsement of the contents, which reflect the views only of the authors, and the Commission cannot be held responsible for any use which may be made of the information contained therein. This work is licensed under a Creative Commons Attribution, Share Alike 4.0 International License. Partners of the EASIT project: Universitat Autónoma de Barcelona, Università degli Studi di Trieste, Universidade de Vigo, Stiftung Universität Hildesheim, SDI München, Dyslexie-Verbundet, Radio Televizija Slovenija, Zavod RISA. EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training.